Tupa, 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 tu. Tupa, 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 tu. Oh, pero Tutu, ¿qué pasa? Hola, Tupa. Pero que mala cara tes. É que non sabe o que me pasou. Vin correndo para contarcho. Tranquilo, sexa o que sexa, xa pasou. Cóntame. Ia eu polo prado, tan contento, paseando e gozando da paisaxe. Ai, que bonito está todo. Cando de súpeto aparece... Hola, Tutu! Pero se es igual que a min. Sí, e chámome Tutu, como a ti. Non pode ser. Es igual que a min e chámaste como a min. Sí, a que é estupendo. Non sei, é un pouco raro. Hola, Tutu! Hola, Tutu! Hola, Tutu! Pero, ti? Ti tamén te chamas igual que a min? Ben, en realidade, es ti o que se chama como a min. Iso, ti chamaste como a nós. Non sabía que houvese máis Tutus. Pois agora xa o sabes. Podería ser máis simpático con nós, coa verdade. Sí, porque vai a modais. Ei, aí ven Tutu! ¡Oh! Hola, Tutu! Hola, Tutu! Entón espertei na miña cama. Que malo pasei, Tupa. Tranquilo, meu amor, foi un pesadelo. Xa non hai máis Tutus ca ti. Hola, Tupa. Bos días, rapaces. Ves como xa non hai máis Tutus? E a vos que vos pasa? Tamén pasastes mala noite? Foi horrible, Tupa. Horrible. Resulta que estaba eu patinando polo prado tan contento. ¡Que ben! Nunca lograra ir tan rápido. Que lles pasa aos meus patins? Por que non podo frear? Quero parar! Non, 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 non. Ai, menos mal que espertei, porque senón, vaya trompazo. Ai, eu tamén pasei unha noite terrible, espantosa. Ai, a peor da miña vida. Estaba tranquila no curral, lendo na miña tableta, cando de súpeto... Pero que pasou? Que raro. Vou conectarme de novo. A ver... Oh, será posible. Igual se apago e volvo a acender... A apagar. ¡Ah! A miña tableta! Onde está a miña tableta? Onde está a miña tableta? Pensaba que a perdera para sempre. Ai, pero non. Está aquí comigo. Ai, a miña tabletiña bonita. O que pasou foi que tivestes un pesadelo, que é como un soño, pero non resulta agradable. O bo é que non é real, así que non vos ides estrelar, nin vai desaparecer nada, nin tampouco vai haber máis Tutus ca ti. Seguro. Seguro. E por que temos pesadelos, Tupa? Pode ser por moitas razóns, pero no voso caso, seguro que foi por ir para a cama co estómago moi cheo. Ah, sí. Cando se cea demasiado, corres o risco de ter pesadelos. Así que xa sabedes, acordádevos da lección esta noite. Tupa, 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 tu. Xa veredes que ricas están. Prepareinas cos amorodos da miña horta. ¡Ven, gateta! Vos cantas galletas ides comer? A min
con unha ou dúas chégame. Tranquila, tabletiña miña, que esta noite non vas desaparecer. Vou comer só unha galleta, vale? Pois eu paso de galletas. O tronco daquela árbore parecía moi duro. Gateta. Nina, non te pases. A ver se va a ser tía que teña pesadelos. E vos non sexades exaxerados. Trátase de que paredes antes de ter chea a vosa barriguiña. Pero iso non quere dicir que teñades que pasar fame. Está ben, comerei unha. Pero será posible. Pois imos ver que noite pasas, pulguiña. Gateta gigante. Gateta. Ai, ai, ai. Gateta. Que pasa, pulguiña? Mira que che dixen que non ceases tanto.